Despois dunha longa viaxe é toda unha emoción virvos visitar co noso folión. Isto é unha boa festa para rir. Isto é unha boa festa para rir, bailar e participar. Non nos demoramos máis, imos todos a regueifar. Hola amigos e amigas, digo nesta canción non a mina de touro, non a contaminación. Moi bo día camaradas, benvidas a Reggae Festa. O meu nome é Manolo, o apelido Maceda. Moi ben, compañeiros e compañeiras, hoxe é un día moi especial. Todo o traballo dun ano concéntrase hoxe aquí, na festa da Reggae Festa e na festa do Enregueífate. Bueno, día especial, eu acabo de ver isto e chorei de emoción, porque a improvisación é iso, sentir, palpar e sobre todo ser libres de dicir e de expresar o que nos consideremos. Por lo tanto, hoxe estamos aquí para unha expresión máxima da improvisación oral en verso na Galiza. Xente de todos os lugares do país chegaron en buses hoxe e todo isto non tería sido nada sen vos. Así que o primeiro aplauso da noite ou da tarde ou da mañán para todas e todos vos. Hoxe, compañeiros e compañeiras, Manolo, aquí hai máis de 1000 persoas aquí e aí, e iso son moitas neuronas. Parece ser que cada un de nós ten na cabeza 100 millóns de neuronas. A ver. Sechu ten algunha menos. Pero eu o que escoitei, bueno, nós, como somos de humanidades, como que non valemos pa nada, non? Pois non, sabemos algo máis de ciencia. Eu estuve lendo antes na National Geographic un documental, estuve no vendo, no que dicía que temos unha parte do cerebro que se chama precunio. Precunio, Sechu. A ver se faz unha regueifa con eso. Precunio. A ver se fai unha regueifa con precunio. A ver, a cuestión é que o precunio é unha zona que está máis ou menos, permítesme? Sí. Unha zona que está aquí, máis ou menos aquí atrás, non? E eu teño unha teoría, Sechu. Conta. Alá en Kioto, na Universidade de Menciña de Kioto, dixeron que se estimulabas o precunio que eras quen de ser feliz. É a máxima expresión da felicidade cando roza o precunio. Entón eu, sempre que vexo un paisano con boina, sempre vexo de cara feliz. Sechu, é un tío feliz. Parece un tío feliz, sí. Entón a miña teoría é que a túa boina roza o precunio. Pode ser. O que pasa é que hoxe daquela aquí vai haber moita xente feliz, non? Porque vai haber moita... Xente con puchas. Por exemplo, ven xente con boina, como a min. Esa xente é máis feliz, non? Xente con chapela. Vai vir xente tamén que vai traer a barretina de Cataluña tamén. Hai unha sorpresa moi grande das Generaliñas do Ulla que traen uns sombreiros impresionantes. E a min dame tamén que é posible que veña xente que fai estilo libre, rapeiros, rapeiras, gorras que van traer a jorra tamén, non? Eu non sei se está por aí o alcalde, pero o alcalde tamén leva unha pucha. Eu algún día vexo feliz tamén. Non sei se está por aí. Dádelle un saúdo. Hola, Martiño. Non sei eu, ao final o do precunio, tes a rima esa ou non? Ai, precunio, pois mira, eu que sei, espurio.
Non preparei, non preparei, espurio. Eu son vos aquí feliz, non é un sentimento espurio, pois vou poñer a chapela pra estimular o precurio. Ai, pois pon logo a chapela, e eu camiña voi na viaxeira, vou ver hoxe aquí encima, rejeifeiros, rejeifeiras. Forte aplauso! E agora chega o arrinque desta festa. Víchedes a xente que veo de Pobo de Tribes botando as bombas. E agora vai vos tocar a vos, que estades aquí. Claro, nós precisamos un coro. Isto estáse grabando todo por aí, como vedes, un montón de cámaras por acolá, pero precisamos, en cada asento dos que tedes aí, hai un micro agochado, hai un micrófono inalámbrico, mirade ben, diante vosa, onde pon o número, vedes, aí hai un micrófono, vale? Entón, por favor, non lle fagades isto, porque senón o do sonido tolea, pero vamos a cantar ben forte. A palabra bomba é unha palabra de felicidade hoxe. A xente de Ourense empregai no entroido para decir que están cheos e cheas de felicidade. Así que a de tres, verdade con nós. 1, 2, 3. Bomba! Estades preparados, estades preparadas, así que... Eu non o vexo, Non, bueno, No. fano mellor en Mormentelos e Castiñeira. A ver. Alá pola póboa de Vilariño de Conso, pero vamos facerlle chegar a nosa forza aquí. 1, 2, 3. Mirade. E as bombas sempre van acompañadas das esquilas do que fixeron antes as rapazas e os rapaces. Pero nós temos aquí dúas ferramentas que unen o mar e a montaña. Un corno do Courel. É un bucio da Mariña, da terra da Maruxaina. Temos un problema, que Sechu non sabe tocar o corno, E a bucina de Manol quedou sen batería. e esta non ten cobertura. Entonces tedes que facer vosotros o... Podedes? Vai, empezamos. Unha. A ver, tres. É para o playback, é para o playback. 1, 2, 3. Mallao, Mallao. Forte o aplauso. Estamos na casa, Estamos na casa. Moi ben, vamos empezar daquela cas bombas. Entón, como din por Euskal Herria, bat, bi, iru, 1, 2, 3, imos berrar a todas e todos os compañeros que estabes aquí, citarvos un a un, non os nomes, senón a procedencia, para darvos unha vez máis o noso máis grande e sincero obrigado. Por lo tanto, a de tres, para toda a xentiña que chega de Compostela, 1, 2, 3, bomba! Para a xente que chega de Cea. Bomba! Para a xente que chega dende Teo. Máis forte a xente que vende Ames. Para a xente do Pemento, a xente de Padrón. A ver eses boteiros e boteires de Póboa de Tribes. A xentiña de Berta Miráns. Desde a Mariña, Viveiro. Regueifeiras e regueifeiros de Sigrás. Carballo en pé. Rianxo en Luita. A ver Boiro. O Castelo de Vimianzo. Veña a xente que vende Lugo. Da Boavila de Pontevedra. Das montañas do Courel. Da Mariña de Burela. Esa xente que vende Vila de Cruces. E toda a xentiña de Baio. Bomba! Maestro, maestra, vinde por aí co... Da hora. Viñemos a Compostela, regueifar para todo o día. Aquí estamos o Josiño e Maila Alba María. O
Hoxe un día orgulloso, Alba canta sen apuro, ai mira ti para aquí, a Regeifa ten futuro. Bo día a todos e a todas. Como estamos? Como decides? Hoxe aquí vai haber unha auténtica revolución sobre a improvisación en Galicia, sobre a Regueifa. A Regueifa, improvisación que nace na zona de Bergantiños, Xallas, esténdese por toda a provincia da Coruña. Entonces, hoxe vamos facer unha demostración de todas as clases de improvisación lindas que hai. A primeira, vou empezar eu facendo a forma de Bergantiños. Despois, aquí a que está ao meu lado, que non se sabe cantar, que a gran Alba María vai falar doutras, e depois eu así hasta mañán ás 12 do día, vale? Pero a regueifa non só se fai en Galicia, a Regueifesta é internacional. Por iso hoxe imos ter improvisadoras e improvisadores que veñen desde Euskal Herria, desde Cataluña e tamén unha pequena sorpresa desde Cabo Verde. É dicir que vamos darlle un forte? Un forte! Empezo neste momento, amijas e amigiños, vou cantar cunha jaliña a zona de Bergantiños. Despois desde Bergantiños imos viaxar ao outro lado, a zona oriental de Galicia, e imos observar e escoitar a melodía que se fai no Courel, a melodía do Brindo, que é así. Vou cantar esa regueifa que che ten hai moito aquel, a melodía do Brindo que naceu hai no Courel. Outras das improvisacións que se fan, podíamos partilas nas de casamentos, que foi as que fixemos, Regueifa e o Brindo, e as outras de Entroido. A de Entroido, mellor demostración que a que tivestes cas bombas, foi inviable, non? Entonces, agora, vai chegar o momento máis lindo, o máis único, o máis esperado, onde chegan as de verdad. E imos para a zona da Ulla. O Entroido tradicional que vimos antes, víamos as bombas, mais agora no Deza, na comarca de Compostela, facíase ata o século XX un entroido que se segue facendo, mas xa non se fai improvisado. Facíase improvisación oral no entroido dos xenerais e das xenerais da Ulla. E como os xenerais xa non saben cantar, decidimos que o futuro non está nos vellos, está na xuventude. Entonces vamos darlle un forte aplauso para as Generaliñas da Ulla. Levan toda a mañán dándolle comer aos cabalos, Imos. Moi bons días a toda a xente. Estamos en Compostela, no Auditorio da Galiza, no Camiño das Estrelas. Somos as Generaliñas, Nuno, Xoana e Isabela. O meu nome é Mariña e aquí temos a estrela. ¡Vivan as Generaliñas! Viva! Vai? Aínda que non entruido e non traemos filloas, as Generaliñas da Ulla vimos cantar unhas coplas. E hoxe dicimos aquí, e dicímolo en verso, que as crianzas da Galiza queremos ter máis recreo. Aprendemos máis aquí a regueifar poesía que estar metidas na aula, sentadiñas todo o día. Nas escolas e institutos nos queremos máis regueifa para aprender a pensar e mudar Galicia enteira. ¡Viva a Regueifesta! Viva! Mirade que está chegando, xa temos en Compostela
Hoxe festa e vai calor, xa está aquí a primavera. Ahora xa estamos en maio. Que homes das floriñas, homes das letras galegas. Van chegar as andoriñas. Falemos a nosa lingua. Vai, Nuno. Falemos a nosa lingua. E con Victoria Moreno digo volo eu a vos, adultos, nenas e nenos. E nós falamos galego, e nós falámoslo sempre. Tedes que falalo máis, faladio, adolescentes. E nós seguimos marchando. Marchan as generaliñas. Espero que vos gustasen estas nosas copliñas. Viva o entroido improvisado! Viva a semente! Viva as nenas e os nenos que falan galego! Vamos, por aquí. Vamos. Bueno, pois continuamos. Como é un día de sorpresas, seguiremos con sorpresas, non? Vamos a esperar que marchen os cabalos, que aquel cabalo máis grande de toda a zona leva 3 días sin comer. E imos presentar alguén moi especial que veñen dende Cabo Verde e dende Burela. Así que imos recibir a Eliane e Erika desde Cabo Verde e Sergio, Cristian e Noé desde Burela. Forte aplauso! Na alfombra e outros están na alfombra para que saes na cámara, vale? Os que cantades sempre na alfombra, non saís da alfombra. Poñese mobilidades. Cando cantades, poñese na alfombra para que as cámaras... Chica, na casa me fosse, chica bonita, ticicava nada, problema que chica, na casa me fosse, chica flameleca não se, pela bucha preto, chica flamega tapari nem cubaio que for samba juro, chica flameleca não se. Pela bucha com preto, chica flamega tapari nem cubaio que for sampa juro. Chica bonita, dona cor compassada, pro buleme que chica, gasta passa ninguém cartão. Chica bonita, dona cor compassada, pro buleme que chica, gasta passa ninguém cartão. Chica barulho vem do Lisboa, chica vem com paranoia. É flapa no cachorro chica, mas se nome é senhorita Francisca. Chica cataba rubeira, vamos rubeira, tem lama. Lata na cabeça, credo em cruz, que nem se pagar. Chica canta papia com doli, vamos mandoli, leva campo. E flapaqueta contra condoli na praia, tá ficando em ninheta, fica só na tolo mascaria. Chica canta cuciana
toleta inci di tirna. E fra se pecera so fumeta, poi si perfumeta fica cheirosa. Chica cata vadina, tina nengue cata fetina mo. Chica cata vacimentera, chica cata paia lenha, chica nera cata fossi. Chica sta na cinema, e creva cinema. Chica crescer capa jornal, notícia na rádio. Chica está na cinema, e creva cinema. Chica crescer capa jornal, notícia na rádio. Chica está na cinema, e creva cinema. Chica está na cinema, e creva cinema. Un aplauso. Cantaron as compañeiras unha fermosa canción sobre unha chica bonita que tiña moita ilusión. Ese coro. Ilusão também nos temos por estar aqui com vós, repartir a nossa reifa, sobretudo a todas vós. Non se escoita. Regueifa, café con leite é regueifa original. A regueifa da Mariña soando na capital. Regueifa, café com leite é cantar com futuro. Se nós juntemos as mãos, avançaremos seguro. Avanzaremos seguros se nos xuntamos as mans. Negro, branco, branco e negro, somos quinteto de irmáns. Non se escoitas as palmas arriba, as voces. Forte aplauso. Pois nada, ahora chegamos a outro dos momentos increíbles e vamos empezar con bloques. Bloques non de construción nin de política, bloques de xuntanza de persoas increíbles que improvisan. E o primer bloque vai ser o bloque de Galiza. Así que vamos a darlle forte aplauso primeiro para Lucas. Outro para José. Outro para Damián de Baio. Outro para Brais de Padrón. Rosalía de Santiago. Xiana das Cruces. Alexandra das Cruces. Bea da Ramallosa. Seguimos con Nuria. Con Lorena. Con Roy. Con Emilio. E o fillo dos Pementos, Xairo de Herbón. A ver se atopa sitio Xairo. Sí, Xairo, cabes, ben. Vamos alá. Entón, algunhas normas, sí? Estar no palco é de valentes, non? É de persoas valentes. Así que, lembrade que, bueno, imos cantar algunhas coplas, así que imos. Acordades vos o que dicíamos nos obradoiros? Cantar forte e escoitar forte. Así que, cando canten as coplas, imos escoitar moi forte, sí? A seguinte norma é: ben non o fai nadie, non? Xa se pode ver no exterior. Entonces, cando alguén
Pode ser que se trabe ou que non arranque. O que lle damos é un forte... Vale, porque aquí arriba están os valentes, pero tamén hai valentes aí embaixo, que non viñeron polo que fora. Aquí non é unha competición, é unha demostración, vale? Entonces, isto que fai é po ano, subades todos e todas que estáis aí abaixo. Antes de nada, para que se tranquilicen, que están nun momento que eu non quixera estar, vamos darlle o aplauso máis grande do mundo para estes futuro da regueifa. Entón, imos facer uns cantos xogos, vale? Porque a poesía é xogar. A regueifa é poesía, polo tanto, a poesía é xogo, sí? O primeiro exercicio, xogo, que imos facer vai ser coa nosa melodía do romance, que imos repasar agora, e imos ver unhas cantas palabras que van estar por aquí nadando, sí? Van estar nadando por aquí, que son as palabras Pero, rima. espera, eu creo que antes temos aquí o coro perfecto de todos os obradoiros e podían cantar con nós a melodía. Así arroupan aquí a quen está aquí. E como decía aquí lo de... Exacto. Tarariroriroriro, Tararirorirorano, tarariroriroriro, tararirorirorano. Dixemos unha norma que había nos obradoiros que para ser regueifeiro ou regueifeira non se podía ter vergonza, verdad? Pois vamos cantar a ver se me despeinades. Veña que vai. 1, 2, 3. Tarariroriroriro, Tararirorirorano, tarariroriroriro. Tararirorirorano. Excelente. Un aplauso para vos, sí señor. O primeiro grupo que vai facer os primeiros xogos van ser Lucas, José, Damián de Baio, Brais de Padrón, Rosalía de Santiago, Xiana e Alexandra das Cruces. Así que para as súas alfombras corporativas, por favor. Vamos alá. Lucas. ¿Sí? Lucas por aí. José, por aí, por aquí, nas alfombras. Nas alfombras. Ben. Damián. Damián, aí está. Bravo, Damián. Brais. Brais. Vai poñendo por aquí, Brais, sí. Rosalía de Santiago, por aquí. Moi ben. Xiana e Alexandra das Cruces. Cabedes. E Bea, vamos a ir para ali, Bea. ¿Sí? Vente para aquí. Aí estamos todas. ¿Sí? Por aquí, Bea. E agora vai empezar a ruleta das rimas. A ver que palabra é a que lle toca. Pato, pato, zapato, corrupción, eso es. Activista. As palabras escollidas son activista e feminista. Así que vamos darlle o aplauso da tranquilidade. Por favor, que está andando aquí arriba non é fácil. ¿Sí? Activista e feminista. Non. Son as dúas palabras que riman, Joseiño. Acórdate. Vai. E agora nos tempos que corren, hai vos que ser feminista, se tal pouco máis que eso, hai que ser moi activista. Forte aplauso, moi ben. Neste século 21 xa me fixen feminista, podédelo ser vos, basta con ser activista. Forte aplauso. Que crack. Nestes tempos que corren, revolución feminista, vexo moito postureo e moi pouco activista. Luz de Viqueira. Ola a todos e a todas, eu tamén son activista e ademais de regueifeira sigo a loita feminista. Luz de Viqueira. Bea, Bea. Ai. Aí eu volvo a decir
que eu son vos activista, pero hai a parte desto, eu son vos feminista. Bravo! Ese! Relaxamos, damoslle relax ás compañeiras. Ese actitude, ese Aí actitude. está. Canto vos queremos. Viva Regeifa! Vamos, Rosalía, cando queiras. A hora de regeifar, eu son vos un activista, cos miñas coplas defendo as ideas feministas. ¡Esa Rosalía! Veña, Xiana, vamos. Isto é a festa do amor, dá justo. Eu son Alexandra Torres e son vos activista. Vamos, Alexandra. Ese calor, ese calor. Estou vos moi orgullosa, presumo de feminista. ¡Esa! Aquí hai bastantes persoas que che son activistas, eu sonche unha delas, eu sonche feminista. ¡Esa Xiana! Moi ben. Como podedes ver, non hai nada ensayado, improvisado, entonces por eso pasa o que pasa e ten que pasar. O segundo exercicio, agora que xa é como coche jasou e tarda en quentar, xa quentou a cousa, vai ser un pé forzado. Un pé forzado é cando damos o último verso. Pero, como son xente que ten futuro e xente valente, vamos a facer máis difícil aínda. Vamos a cambiar a melodía e vamos a poñer a melodía dunha canción que nunca se escuitou. Non coñecemos. Foi inédita e si foi composta por un compositor. Bueno, como todas, claro. E é a saia da Carolina. Vale? Non a coñecemos de nada, que non? Entonces agora vamos poñer aquí po pé forzado a ruleta a traballar. Así que vamos a aí. ver, pero Cal tocará? Na Galiza en galego. Veña, relax. Isto é un pé forzado ou é o que tiñen que fazer na xunta? É unha pregunta, E dice así. Como é a Carolina? Sabemos como é a Carolina? Vamos alá. Sabemos como é? A ver, 1, 2, 3. A saia da Carolina. Carolina baila. Pois é así. Sería o mismo, pero no último verso poñer na Galiza en galego. Galiza en galego. A saia da Carolina, o lagarto dallo medo, cando Carolina baila. Na Galiza en galego. Así de simple. Sí? Cando cairades, maestros? Deixámonos, non pode. Dios. Viva o reggae e amor. Acordámonos de que había dous tipos de rima, non? Consoante e asoante. Así que, se non nos sae a rima consoante, asoante, sin problema, sí? Sempre hai dous típicos tipos de cousas. Hai o profe simpático e a marjada. Por eso, entendes, só de pasar. Forte aplauso para Alba María, que canta de noite e de día. Forte aplauso para Josiño, que canta por todos os camiños. A verdade, compañeiros, con esta lingua me encho, non sabedes do que falo na Galiza en galego. Forte aplauso, pero teño que ser malo. Cal era a melodía? Repasemos Vamos outra cantar vez. a Carolina e ao final poñémoslle na Galiza en galego, ainda que non rime. Veña que vai. Cando Carolina baila, o lagarto dallo rabo.
Tarariroriroriro. Na Galiza en galego. Creo que Non teño... pega, paixos están aquí, os que vai improvisar. Veña que vai, vamos alá. Creo que teño razón, en Galicia hai moito ego. Como sempre vos lo digo, na Galiza en galego. ¡Forte aplauso! ¡Qué grandes, Dios! Aquí donde meu criei, sangue da terra que eu levo. A mellor poesía é feita na Galiza en galego. Vai, vai! Bravo! Toda lingua é importante, eu iso non o nego. Pero vayamos adiante, na Galiza en galego. Bravo, bravo! Vamos, O Rosalía. galego é a miña lingua, a lingua que máis eu quero. Veña todos a falar na Galiza en galego. Brava! ¡Qué boa! Ai, eu son vos de Galicia e a máis eu non chego. Eu defendo a miña lingua e na Galiza en galego. Forte aplauso! E aquí na Galiza existen moitos pendellos. A min gustame regueifar na Galiza en galego. Bravo, Xiana! Bravo, Xiana! Vamos aí. ¡Viva o amor! Quero dicir vos, amigos, co castelán eu non pego. Digo bolo ben alto na Galiza en galego. Moi boa! Fortísimo aplauso para o Grupo 1, que estiveron brillantes. O Grupo 2 está composto por outras persoas, que son as que quedan no sofá. Básicamente. Entonces, a primeira en vir vai ser cha-cha-cha-chan, Nuria. A segunda en vir vai ser Lorena. Na Champions League, campeón en Vigo outro día, Roy das Cruces. E por último, pero non menos importante, Xairo Derbón. Entón no. Entón no. Temos un problema que a que ten gafas mira menos que a min. E dende Santiago, forte aplauso para Emilio. A que ten gafas mira ben e o que non as ten fala de máis. Así que Emilio na segunda tanda. Forte aplauso para Emilio igual. E como vedes, o erro forma parte da regueifa, por iso as regueifeiras e os regueifeiros sempre tratamos de equivocarnos en todas partes para que saiban que o erro é unha cousa bonita. Entón, a primeira proba que imos facerlle a nosas queridas regueifeiras, regueifeiros, Nuria, Lorena, Xairo e Roy, vai ser a construción dunha copla a partir dun tema que imos dar, pero como somos unhas persoas moi dinámicas, imos cambiar outra vez de melodía e imos facer a melodía do brindo. Como o mellor non nos acordamos, porque a dixemos antes e o mellor, pois, pasóusenos, imos lembrar outra vez a melodía do brindo, sí? Lembrámola, canto unha vez e repetimos, sí? Vale? Vai. Sería... Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro. Repetimos a de tres, 1, 2, 3.
Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro. Bravos aí vos, moi ben. Que é a primeira vez que cantamos, sí, señor. E agora as nosas e os nosos participantes van ver para a ruleta da fortuna a ver cal é o tema que vos toca. A ver que tal. Ui. O son delas, é dicir, imos falar neste tema das mulleres na música, vale? Das mulleres que facemos música, sí? Pensamos, cobrindo, temos clara a melodía? Estamos seguras? Sí? Mais ou menos repetimos a melodía do brindo? Sí? Vai, repetimos a melodía do brindo, sí? Vai, canta. Un momento. Se a alfomba mide 1,50 m, por que estades en 30 centímetros? Estamos na esquina. Relajarse. Vai, estamos aí. Melodía do brindo. Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro. Vale? Témolo? Outra vez? Outra vez, mentras pensamos. Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro. Vale? As mulleres heroínas, canto coas pandeiretas, sempre iremos, amigos, sempre iremos ao son dela. Brava! Que boa! Lembrade que isto é un tema, polo tanto non temos por que meter as palabras que nos deron no tema no nosa regueifa. Podemos metelas se queremos, pero non temos por qué, vale? Liberdade. Liberdade e relaxación, que é o máis importante na regueifa, non? E seguridade. Moitos homes van dicindo que non hai que nas entendas, pero nós imos bailando ao ritmo que marcan elas. Forte aplauso para Xairo! Vai, Roy? Vamos, Roy. Eu preguntoche unha cousa, non sei que música ti tes. Eu escoito non son fada, eu escoito che a ses. Eva! Si esto fora o Parlamento que iba ao país, Dios mío Jesús. Quero dicir unha cousa das mulleres na canción. Nos si somos aplicadas, nos si temos vocación. Brava, Lorena! Fortísimo aplauso! Para as 4. E agora chega agora sí, Josiño, a segunda parte, a parte que a todos nos gusta, a parte máis retranqueira, a parte máis brava, con máis chicha, a que nos gusta a todos, non facer mal. Entonces vamos a facer unha partición aquí de parroquias e na alfombra número 1 vai a estar Xairo e Lorena. Pasamos para aí, Lorena. Ben. Na alfombra número 2, Nuria e Emilio. Agora sí, Emilio. Aí estamos. E a parte que nos gusta máis a todos e a todas é a parte da controversia, non? Controversia sabemos o que é, creo que non te falta explicarlo. Entonces, a controversia vai ser entre a alfombra 1 e a alfombra 2. Vale. E a melodía é unha melodía que cantamos antes. Entonces, non vamos presentala. Vamos cantar o retrouso e cantades con nós, vale? 1, 2, 3. Ai, la, la. Frenamos. Vamos a poñer o modo ansia pista. e modo palmas. Poñemos o modo ansia. Ai la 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 la. Ai la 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 ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 ai la la la. Moi ben, aí está. Vale, e agora a ruleta vai nos marcar a controversia.
E como hai tan pouco de que falar, vamos ver que toca aí. Bicicleta e moto. Ou sexa, que esta nosa controversia vai sobre ecoloxismo, vale? Sobre que medio de transporte pode ser mellor para o medio ambiente, sí? Vale? En xeral, así. E a norma é que ten que votar cada grupo 154 coplas. No. 155. Non fales dese número. Non falamos dese número. Vale. Vamos alá entonces. Cando queirades, sí, dámoslle calor aí, veña que vai. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Empezamos con Nuria e Emilio. Antes de nada, vamos a defender as parroquias. A parroquia número 1, moto ou bicicleta? Moto, bicicleta. Estás seguros e seguras? Pois como nos gusta a improvisación, moto para vos e bicicleta para vos. ¡Que viva a controversia! Son malos, Josiño. Damos de calor. 1, 2, 3. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai andar na bicicleta e che iso moi sano. Ademais de ser máis bo, tes dous xa monserranos. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Vai. A noso ecoloxismo, a nos vainos en moto, imos coa Jenny e mirade como molo. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Vostedes un problemiña no mundo da... Relax, Aí vai. No mundo da transportación, vos ides contaminando, todo é contaminación. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Estou aquí na Reggae Festa e mirade como molo. Eu son Márquez, vos sos Rossi e eu tiro vos da moto. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Escoitádeme agora, escoitade esta teima, pero eu podo decir, Josito, llévame en tu bicicleta. Ai la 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 la. Ai la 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 ai la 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 la. Vai, Nuria. Temos algo? Onde hai equipo, hai equipo. Que monte na bicicleta, ti dille que mira, tío que Josito que non se chama Shakira. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Que non se chama Shakira, amigiño ti espera, el non che será Shakira, ten o mesmo movimiento de cadera. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la. Aplauso para Emilio, Nuria, Lorena e Xairo. Fortísimo aplauso. ¿Hay futuro o no? ¿Hay futuro o no? Pois damoslle un aplauso que van marchar da palestra este futuro que temos aquí vivo. E agora vamos de país en país e tiro porque me toca. Agora vai chegar un bloque que está aquí pajadiño a nós, que ven sendo o bloque de Euskal Herria. Vamos darlle forte aplauso para eles e elas. Entón, eles e elas
van cantar as súas diversas formas de improvisación oral, sí, en Euskal Herria temos o bercho, sí, e vamos a ter algunhas voces en off que nos van ir traducindo, vale? Así que, Josiño, Mariseu, xa nos despedimos de aquí, sí, de momento, vémonos despois, e quedades... Voces en off significaría voces apajadas, creo, non? É dicir, como eles cantan no seu idioma e nos no noso, para que entendades todos e todas, e como ten que ter respeto todos os idiomas do mundo, xa que o noso non o respetan aquí, nos vamos respetar o deles. E vamos a dicir, vamos traducir o que están dicindo, vale? Así que forte aplauso para o País Vasco! Estamos abertos. Galiziara etorri gara, dantza eta besteko asmoz, kultura ezberdin eta barri hau, guk ezagutzeko gogoz. Bi herri hauen kultura ederra, zenidetzeko desioz, bete dezagun leku handi hau, reggae kantaz eta bertsoz. Egunon. Bo día. Oso pozik gaude hemen egoteaz eta bertso saioarekin hasiko gara. Horretarako gai bat aukeratuko dugu. Estamos encantados de estar aquí y ahora en la pantalla vais a ir un tema sobre lo que vamos a improvisar. Fin de curso. Fin de curso. Altxatu, Lur eta Altxatu Maialen, mesedez. Van a improvisar Maialen e Lur. Bueno, zuek biok bi ikasle sarie eta ikuspuntu edo sentsazio desberdinak dekozuez ikasturtearen amaiera dalata. Bai. Maialen e Lur son dúas compañeiras de aula que teñen sensazóns diferentes respecto ao fin de curso. Ikasturtea amaitzear da, egutegi ordainetan, lana jolasa tarteko dala, emozio ekintzetan, ikasketetan laster emaitzak, harremanetan gozetan, posika biltzanaren seinale, sortu dugun guk taldean. O curso está a piques de finalizar, xa está na súa última fase, traballando emocións nos actos mediante o que se fai. Axiña recolleremos os resultados. A relación sempre crece, sinal de que estamos contentas no noso grupo de aula. Avísachelos, fala co profesor Conserxio, contalle. Badakit danok posik zauziela, oporrak dauz gertuago, oporrak hasi baino lehenago, nila da plentzianago. Oporrak dodaz, nik bai gorroto, gorroto baino gehiago. Oporretan hau oso aspertute, inor baino aspertuago. Xa sei que todas estades contentas, miña compañeira querida. Acabo as clases e ao día seguinte a Sanxenxo preparo a miña ida. Non gosto das vacacións, nen tampouco da despedida. Odio as vacacións de verao e eu acostumo a estar aburrida. Bigarren gaiarekin hasiko gara. Agora, a ver se hai palitos. Auga para unha ducha é o tema. Altxatu, Eki eta Altxatu Izaro. Bueno. Eki eta Izaro. Eki e Izaro.
Eguerdiko 11 arte lo geratu zarete zuen aterpetxean, zuen albergean. Acaban de ficar dormidos no albergue, ata mediodía. Eta ohartu zarete ur beroa pertsona bakarrarentzat egongo dela. Acaban de darse de conta de que só teñen auga quente para unha persoa. A ver que deciden entre eles. Goizeko 11 ta gainean izeraz, izaroa metxetan indozu erderaz, toaia eskuetan banoa laberaz, sartuta bezain pronto urten jaboiegas. Ás 11 da mañá e debaixo do edredón falando en castelán. Soños de moita acción, a toalla na mao, vou con moita intención entrar na ducha e sair, vaya, sen aclarar o xabrón. Ointxe altzatuko lasai egon zatez, hemen lokartutea ez da lortzen errez. Orain sufriduko guk dardara eta hotzez, urberoa batentzat bakarrik dauenez. Agora voume levantar, non te poñas tan fino. Non é fácil descansar despois do longo camiño. Sufriremos na ducha, enfriarase o ánimo, só fica agua quente para un peregrino. Gozea dekotela eta ipini bata, jantokian dagola alako zarata, jaboia begietan ta esan dut kaka, azkenean frantsesako lau egin jata. Puxen a bata, con fame e timidez, no comedor había moito ruído e estrés. Con xabrón nos ollos e xel nos pés, ao final colóuseme un pelegrín francés. Oin urrotzadeko guta zerrezaran, sikeran botado guzpare bat algara, berandu altzeteak dekos mila traba, azkenean errekan sartu beharko gara. Con esta situación estás enfadado e frío. Que ten de malo se da situación me río? Ten malas consecuencias levantarnos devagar. Ao final, teremos que bañarnos no río. Puntu erantzuneko ariketarako, etorri mesedez, Urko eta Amaiur. Agora o poñedor de temas e sorts, o condutor do verso, vai poñerlles 2 versos que teñen que continuar respondendo o tema que se lles propón. Galiza Euskal Herria bi herri bihotz bat. Galiza e Euskadi, 2 povos, un corazón. Batu gara euskaldun eta galegoak, naiz eta ez gaituen batuten hizkuntzak, komuniketan gara trukatu zerrimak. E dixo, estamos reunidos galegos e vascas, aínda que non nos unen os nosos idiomas, que non son parecidos, comunicámonos con rimas. Itxasoak batzen du lurrak banatua. E a proposta é, o mar une o que a terra separou. Taskotan hori dugu erabat astua, gu konpartitzen dugu bizi errimatua, Galizia, Kataluña eta Euskadi batua. E dixo, aínda que ás veces seremos os esquecidos, compartimos a vida, rimas e ritmos, Galiza, Cataluña e Euskal Herria.
Eta azken ariketarako etorri oier. Agora vai dar un verso con P forzado. Vai dar os dous últimos versos nosos. Guretzat jaia ez da amaitu, hasiera baino ez da. Que son, ten que acabar así, mais isto non é o final. A festa acaba de comezar. Galiziara heldu garenez, hemen hasi dugu festa, hemen gaudenak jabete dugu, ondo pasatzeko testa. Azken egunerako itziko, deskantsoa eta siesta, guretzat jaia ez da amaitu, hasiera baino ez da. E o que dixo foi... Ao chegar a Galiza empezou a festa do intercambio. Encher o tempo, pasando ben, ese é o noso desafío. Deixamos para a volta a casa a sesta e o descanso. E agora van cantar unhas coplas de 4 versos, igual que a regueifa, pero con ese instrumento que se chama triquitixa. Non traducimos isto. Zenbat hitz da esaera, dutxa arteko galdera, ta azkenengo kopla hauekaz, ailegau da amaiera. Aste honetako plana, bertsoak egiten lana, plazerra izan da zuen aurrean, asko kantatu izana. Naizta nerbio artean, egin dugu azkenean, danak batera egongo gara, beste egunen batean. Bertsoa dugu gustuko, ta gelditu gara bapo, hau da guztia, arratietik, agurta eskerrik asko. Forte aplauso! Pois ben, queda claro que non hai nación sin corazón, nin corazón sin nación. Entonces, estivemos os galegos e galegas, estiveron vascos e vascas. Quen falta agora? Pois vamos darlle unha ovación para a xente de Cataluña. Fortísimo aplauso! E a próxima vez que veñan, que xa teñan a liberdade de expresión total. Como estades? Ben, tedes menos sangre co Centro de Transfusión de Galicia. Como estamos?
Forte aplauso para Cataluña! Agarrotín, agarrotan de la vera de San Joan. Agarrotín, agarrotan de la vera de Sant Joan. Aquest tema és delicat, és difícil de parlar. Sí, merda. Fan el que volen i que ningú els impedeixi, ja que són iguals que jo i que això no t'avorreixi. Hola, hola, boas. Bueno, forte aplauso para esta xente que está facendo moi ben, están super nerviosos. O que acaba de decir Max acaba de decir que se es muller, non temas, non chores nun rincón, todas xuntas ben unidas, venceremos o agresor. El masclisme, aquí el masclisme morirà, deixarem un bon forat amb el nostre feminisme, el masclisme haurà acabat. Aquí morrerá o machismo, un bon plural podemos deixar, o noso feminismo, o machismo acabará. Agarrotan de la vera de Sant Joan. Masses anys de lluita hem fet per continuar sempre igual. Hem d'aprendre a respectar, no volem res desigual. Demasiados anos de loita fixemos para continuar sempre igual. Temos que aprender a respeitarnos, non queremos nada desigual. Agarrotan de la vera de Sant Joan. Jo de casa vull sortir sense haver d'estar patint. No m'agrada el que passa, voldria seguir existint. E basta de tanto silencio, as mulleres debémonos unir. Queremos ser libres e non queremos sufrir. Agarrotan de la vera de Sant Joan. Ja n'hi ha prou de tant silenci, les dones ens hem d'unir. Volem poder ser ben lliures i no volem pas patir. Això... Agarrotan de la vera de Sant Joan. Agarrotan de la vera de Sant Joan. Llibertat per a les dones, no és just viure amb la por. La lluita és de tots nosaltres, ser una dona és un honor. Liberdade para as mulleres, non queremos vivir con medo. A loita é de todo o mundo, ser muller é unha honra. Diguem no a la violència que no s'ha de maltractar i doncs és una advertència que amb això no es pot jugar. Digamos non á violencia, non hai que maltratar. Isto é unha advertencia, con isto non se pode xogar. Jo de tu no ho faria, pensa que és molt mala acció. Almenys tingues empatia i respecte molt millor. Eu que ti non o faría, pensa que é moi mala acción.
polo menos, ten empatía e respecto moito mellor. Pels carrers de Barcelona una mani hem convocat. Si no tractes bé a la dona parlarem amb l'advocat. Polas rúas de Barcelona unha manifestación convocaron. Se non tratas ben ás mulleres, terás que falar cun abogado. La violència hem de parar si volem tots viure sants. Això fa mal a tothom, no només als catalans. A violencia temos que parar se queremos vivir sans, porque fai mal a todo o mundo, non só ás catalás. La violència ara és un problema molt, molt gran, perquè ara a les dones moltes ens estan matant. A violencia é agora un problema moi grande, porque agora as mulleres, a moitas, están a matarnos. No volem més violacions ni conductes agressives. El que volem és ser lliures. El que volem és estar vives. Non queremos máis violacións nen condutas agresivas. O que queremos é sermos libres. Só queremos estar vivas. La violència és injusta, la violència pot pesar. Us recomano tocar fusta i comencem a educar. A violencia é injusta, a violencia pode pasar. Propoño tocar madeira, comecemos a educar. I si encara n'hi ha de gènere, i si tot i això jo viu, és l'inici d'una espera cap a un món on ningú riu. E se aínda hai violencia de xénero, se aínda isto vive, é o inicio dunha espera cara a un mundo que non é libre. La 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 la. Non se escoitou nada, a ver, a ver. La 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 la. O momento é moi bonito, isto é espampanante. Hoxe veño rejeifare, ai eu con tres principiantes. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Chame deste regueifare a facer unha faltada. Eu si que aquí regueifo cando me dá a routada. La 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 la. Acompañadas nas xestas estamos aquí no medio. Déixate de tanta leria, damos xa o reggae premios. La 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 la.
Vouche dicir unha cousa, Josiño, unha cousiña, mellor que ti regeifan as nosas generaliñas. Forte aplauso para as generales da Ulla. A cultura é moi grande, acabase má paciencia. Viva País Vasco, Galiza, Cataluña, independ. Ben, chega o momento máis agardado da mañán. Chega o momento, pois sabes se queres no chan. Aquí xa cheira a regueifa, xa cheira a 12, xa cheira a pan. Cheira vos aí? Chegamos ao cheiro? Ben, entón, pedidevos colaboración unha vez máis. Como non temos un redoble de tambor, como fixo Antía antes aí cos Reggae Premios, imos cos nosos pés bater no chan así. Non se escoita, que trema a terra. Entón, a generaliña Mariña vai facer entrega da regueifa máis brava ás pataqueiras. Que suban a recollela, por favor. As pataqueiras andan por aí. Moito mérito ten esta xente. Aquí ven a pataqueira número 1. Recibíronse máis de 100 vídeos no concurso en Regueifate. Moitos deses vídeos son vosos. E agora estamos entregando os premios a xente que resultou vencedora. Aquí está esta muller. Veño sol. Ben soa, pero ven da Costa da Morte con moita forza. Así que forte aplauso para as pataqueiras de Coristanco. ¡Viva Bergantiños! Agora, a regueifa máis aguda é compartida. E o premio vai para... A ver, tamén nas mans así. Os conxugadores de conxo e máis para as electrofadas. ¡Viva! Arriba! E ali? Pasade por ali. Parabéns. Esta xente sona má cara, a min. Non sei se non virían o ano pasado xa por aquí, non? Xa son habituais. Xa sodes aquí veteranos, Esta xente xa ven por segundo ano consecutivo e chegan dun lugar moi especial, non? Sí, por aí, non? Quen dá o premio? Quen dá o premio? Está Super Nuno. Cando faltaba algo que facíamos... Bomba! Sentade. Agardamos aquí para o fin de festa, se queredes, por aquí sentados. Veña. Temos aquí a máis diversa. As electrofadas. Aquí está. Aí está. Este vídeo foi espectacular por moitos motivos, pero sobre todo polo mundo familiar que vos rodea. Parabéns. Máis diversa. E agora, o seguinte premio é para a regueifa máis diversa que vai para... A ver, que se escoita. Bombo. Isto que? Inter, vai. Inter Regueifa. Onde está? Aí, mira, Xoana. Aí. Parabéns. Forte aplauso para as premiadas e os premiados. Espera. Xa se... Aí Forte está. aplauso. Forte aplauso. Obrigado. Moitas gracias. Joel, canto tempo. Vamos chamar tamén a regueifa máis reivindicativa que tamén está compartida. Que veña arriba a xente de Ames. Non está.
e de asados. A ver a xente de asados. Estamos por aí. Subide para aquí, por favor, subide. Veñen equipados e equipadas aí para recibir o premio. máis brava. Os xoves xa traen fame para levar esa regueifa, a regueifa máis reivindicativa que ten que dar por aquí. Quen a vai entregar? A ver. Moi ben. Entregade ali. Aí vai. Super Estrela vai facer entrega. Parabéns polo traballo. Queredes dicir algo polas camisolas ou que? Xoana. E para Ames, aquí está Reggae Style, un traballazo tamén. Moi ben, obrigado, parabéns. Os xoves xa dende Ames. Forte aplauso! Xoana ten que dar a regueifa máis aguda despois, Sí, Mima. Continuamos. A regueifa mellor falada. Redoble. A ver que nos escoita. Redoble. Vai para regueifeiras da Ameixenda. Regueifas das amigas. Forte aplauso. Aquí veñen as amigas de Ameixenda. Un aplauso para elas. Forte aplauso. Lembrade que estamos na categoría xeral e que a diversidade que acompaña todo este traballo fai posible que teñamos a sorte de xuntar xeracións. Forte aplauso! Forte aplauso! Xa regueifeiras bravas. Bon, e chegamos xa á última. E pasamos. Ainda hai algunha máis. Eu, por exemplo, teño a máis brava que vai para uns... Ai, non. Ai. Senchu, espera, xa me precipitaba. Desculpade un segundinho. Lembrades cando empezamos todo isto? Cas neuronas. Hai que masasearlle a boina a Senchu, que a veces pásase de listo. Bon, temos dos categorías, a xeral e a escolar. Entón, vamos comezar coa escolar, parecemos ben? Sí. Sí. Entón, Senchu. A máis brava, desde as terras de Oxuno Boneira e do Urso Pardo, o Courel. Xente do Courel. Por aí. Que veñen de ben lonxe para recibilo con esa camisola do lobo con auriculares. E a regueifa máis aguda vai para... Sigras. Para Sigras. Por aí as compañeiras de Sigras. Está por aí a xente de Sigras. Sigrasers. Veña, que temos que marchar. Un aplauso. A máis diversa vai para os meus queridos e queridas. Redoble. Redoble. A ver que nos escoita, que trema a terra. A compañía regueifeira do Navalón. Aí vai. Moi ben. A ver, veña, arriba. A ver, Que veña, sorpresa, recoller. vamos arriba. Este sí que teñen Aí vai. followers. Non pesa moito. Mira, proba. Parece un pouco pesado, pero penso que sí que podes comer a compañeiro, que se ben se come. Vamos poñer isto aquí encima. Aí está. Moi ben. Aquí este. E agora, a regueifa mellor cantada pasou polo crioulo, chegou ao galego. Forte aplauso, pois perdouro as patacas bravas dende Burela. Se queres, se te mola, cabeza, non sabes. Vale, deixa aquí, non sabes. Moi ben. Ir falando. Xa saen dentro backstage porque son uns artistas.
Vamos, Alba, damos a mellor falada. A mellor falada que xa é a última, entón. Regueifeiros do número 1 do Carballiño están por aí. Está por aí o Carballiño ou non está o Carballiño? Home, faltaba un aplauso para Carballiño. Temos aquí unha empanada, máis que regueifa temos empanada, Moi ben. Bon, e agora faltanos 2 premios moi especiais. Un premio á xente que ven traballando dende o ano pasado coa Regueifesta e co Enregueífate no mundo interxeracional. Así que forte o aplauso para a xente que ven dende Viveiro, que veñen de 2 horas de autobús e que se están por aí e chegaron a tempo, que suban ao palco, por favor. Avós, aboas, netos e netas traballando todo o ano para esta festa. Parabéns. É que o ano pasado, contovos, o ano pasado esta xente tamén recibeu o premio, pero como viñan de Viveiro chegaron tarde e fixemos aquí unha entrega privada. A ver, con toda esta foto que temos aquí atrás, que é o que nos falta? Que é o que nos falta? Falta algo? Non me escoito nada. Alguén falta por recoller o premio? E quen serán estes que faltan por recoller o premio? Eu non me entero de nada, Secho, tú entereste? A mí non me falta ningún, Nadalón di que lles demos 2 premios. A nós sobran os premios. Faltalle a alguén un premio. Redoble, redoble, redoble. A mellor falta algo. Falta unha mención especial. E a mención especial é algo que vai vir acompañado dunha sorpresa para o fin de festa. Hai por aí xente de Boiro? Aquí todo o mundo somos de Boiro, non? Faltanos unha mención especial para unhas persoas especiais. Cando fomos a traballar a dar un obradoiro a Boiro, resulta que había 2 rapaces que estaban ali como incrédulos a ver que pasaba con isto da regueifa, non daban un paso adiante, ata que me dixeron: nosotros hacemos freestyle. Vos sabedes o que é o freestyle este? Eu non tiña nin idea. Nós chamamos estilo libre. Aquel día foi máxico. Coñecimos a Lois, coñecimos a Brais, pero a maxia do encontro fai que xuntemos hoxe pola mañán a Brais, xuntemos a Lois, xuntemos a un home espectáculo, a un home orquestra que está no Antón Fraguas e que vai dar moito que falar e que fai cousas estranas coa boca. É o Joe Balan actual. Abride ben as orellas, abride ben os ollos, porque o que vai pasar ahora neste palco é espectacular. Un fin de festa para agradecervos a todas e a todos que teñades estado aquí connosco. E sobre todo, moi importante, para dicir alto e claro que a liberdade de expresión é o noso tesouro máis importante. Hai xente no cárcere por rapear e por dicir o que pensan en público. Así que, forte o aplauso para Brais, para Lois e para o home orquestra. Franqui! Vinde por aquí. Perdón. Sí, claro, veremos que os oiga, fin de festa. Fin de festa que os oiga, vale. Entramos todos para dentro do palco, ahora para despedirnos, vale? Cando entremos músicos, entramos todos para aí, vale? E vamos facer o aire lá. Pide un micro aquí, pide un micro, vale? Os que teníamos por aí. Que nos cambiou.
Somos juventude con pouca preocupación, expulsando todos os males dentro de este patrón. Solo penso en festa, música, un altavoce, o forte que virá a nova xeneración. Xuventude, vimo vos a decir que o toque que irades o podedes conseguir. O único hai que insistir, e se non sale traballo e non quedarse a dormir. Sin querer fallarlle a palabra de meus pais, dando cada día un poquinho máis. Solo penso en esto, en seguir para adiante. Un diamante rayado segue sendo un diamante. Non é ouro todo o que reloce a nosa xuventude, unha etapa de goce de distinta maneira ou distinta forma. Xóvenes e vellos loitando contra a reforma. Vivimos pola música e a música para nós. Si podo ser feliz solo facendo hip hop. Podo estar contento lanzando en galego. Moitas gardas a todos, con un forte adeus. Creo que sí. Aí van unhas regueifas pola lingua. Para min isto está mal, é que non vos dades conta. O galego está en diglosia e que a ninguén lle importa. La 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 la. Pois eu digo que o galego é unha lingua excepcional, porque non estar na prensa e ata nun documental. La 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 Servizos como ensino nos que falan castelán, ti falaxe en galego e ainda lles parece mal. La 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 la. Hai que aprender idiomas, galego é fundamental, inglés, francés ou chinés e ata incluso castelán. La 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 la. Esta lingua tan fermosa eu non quero que se perda. Hai que defender o idioma, pero non hai quen o aprenda. La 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 nosa lingua moito patrimonio temos, como a muralla lucense ou os bonitos museos. Este o noso deber das galegas e galegos, a nosa lingua non para, todos a falar galego. Os galegos polo mundo inclúense neste lote, fala de todos galego, hai que expandir o pegote. Preguntaredes por que estamos a regueifar, pois porque a nosa copla
contempla o noso xeito de rifar. La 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 rifa, rifo cos que non deixan avanzar camiño, expande malas noticias, parecen un paxariño. La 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 la. Quero vivir en galego, por algo estou na Galicia, defendelo nos idioma non ten ningunha malicia. La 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 a falar o que queiramos, a ver se aprendemos desta, que por algo aquí estamos cantando outra reggae e festa. Arriba, veña arriba, esas palmas. Veña que nos vamos todos. De verdade que foi unha mañá intensa. Forte aplauso para a xente de Tribes. Aí os boteiros e as boteiras. Lume con eses bombos, bomba! E con isto vamos xa acabando. Catuxa! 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 Bravo! Pois ata aquí chegamos, amigas, amigos. Moito obrigado por vir, do Xerumano, os músicos do Fraguas, o Sindicato de Metal, os bombeiros e as bombeiras de Tribes, toda a regueifa de Galiza, Cataluña e Euskadi, de verdade, viva a Reggae Festa, viva a Regueifa, que e ata sempre. Querémonos!
Ata a próxima.